cando van a poder recuperar as súas vivendas e as que se fan esas persoas afectadas coas que te atopas, non, compañeira? Sí, Rocío, porque vai un mes xa dese incendio e todavía siguen á espera de poder voltar ás súas casas ou o que queda delas. Manuel, que tal? Bo día. Ti eres uns dos máis afectados. Ti quedaches sen nada. Efectivamente, a noso piso, bueno, buenos días, o noso piso quedou prácticamente inhabitable, o sea, non se pode utilizar prácticamente nada, e o perdino todo. Ti estabas dentro da casa cando foi o incendio, non? Sí, estábamos meus pais, mas eu na comendo, acabando de comer, vai. Menudo susto, non? Que che vou contar? Que aínda te noto un pouquiño co susto no corpo. Dicíamos antes, fai un mes deste incendio. Onde estades vivindo agora? Tuvemos que alquilar xa a primeira semana un piso aquí en Laxe, cas consecuentes trabas, tendo en cuenta que Laxe é vacacional e no verán en pleno junio pois, é complicado. E nada, alquilamos ese piso, faise cargo ser primeira vivienda, era o único que tiñamos, faise cargo o seguro do alquiler. Decir, tampouco se vai falar todo malo, decir no a favor do seguro que tendo en cuenta que a nosa cuantía de arreglo era considerable, e nos perdemos, meus pais ainda salvaron algo, eu perdino todo, por tanto, decirnos ao favor que o 13 días despois recibimos un primeiro pago para facernos cargo para facer frente ás compras de primeira necesidade, que non había roupa nin gafas por haber. Que polo menos é unha axudiña, non? Que poder afrontar eso por... Sí, perdón, sí que son eses 13 días, bueno, son os trámites que supoño que terán que pasar, é asumible, vale. O que sí, agora vai un mes fora, supuestamente a nosa compañía, a empresa reparadora da nosa compañía vai poñer esta semana os contenedores xa para empezar a desescombrar, pero claro, estamos a 2 de julio, non por moito que desescombre a nosa compañía e demais, se a compañía da comunidade non empeza a facer obras e a arreglar todo o patio de luces, ventanas e demais, nós non temos nada que arreglar ni nada. Claro, é que moitas gracias, Manuel. Pancho, os informes dan que todo está ben, pero a realidade é que vos seguides sen poder entrar nas casas. A túa salvouse, pero non podes entrar. Estamos na merda. Nos enteramos o que hai. Non che din hai isto, hai vosto outro, nada. Todo caladiño, todo... Non sabemos nada. Estamos aquí e eu non podo vivir aquí. Teño que estar na casa dun primo e estou molestando, é lógico. E que vou a facer? Pagar un piso? Eu non podo pagar 2 pisos ou 3 pisos. Claro, que a situación é moi desesperante xa porque xa non sabedes o que facer, non? Sí, é que non sabemos nin que foi o motivo, se foi intencionado, se non foi intencionado, se o dono do piso onde comenzou ten seguro ou non ten seguro, tampouco se sabe, o sea, estamos que non sabemos nada. Claro, nós, por exemplo, que non é a primeira vivienda, temos que pagar tamén un alquiler por nosa conta. Quero dicir que é un mes xa, levamos un mes e todavía está igual que o primeiro día, como quen di. Pois, compañeros, sabedes a situación que están a vivir aquí estas familias de Laxe. Les son unha pequena representación, pero son 13 as familias que un mes despois seguen sen poder entrar nas súas casas. Pois, Alba...